O Río Natura Monbus logrou a súa segunda vitoria da temporada. Gañoulle o Guipúzcoa no Sar. O Obradoiro definiu o encontro no último cuarto, cando o seu rival acusou máis o cansazo. Río Natura Monbus festexou a segunda vitoria da temporada. Superou o Guipúzcoa nun partido traballado e que acabou por resolver a amplitude da súa rotación. Hemos trabajado mucho todos, todo el mundo ha participado, todo el mundo ha aportado, ¿no? Y esto es lo que me hace más feliz. Guipúzcoa aguantou sen problemas ata mediado o segundo cuarto da man de Tacuandín. Cando el se foi ao banco e con Clíbar e Ránquivil xogando como interiores, Río Natura tomou 10 puntos de diferenza. A volta do descanso, os vascos axustaron a súa defensa e baixo os taboleiros comezou a facer dano do Blas. Guipúzcoa colocouse a 4, pero aí Moncho Fernández houbo encontrar remedio no banco. A entrada en pista de Chagoyen anulou a Doblas e o regreso de Clíbar lanzou o ataque local. Parcial de 25-15 nos últimos 10 minutos e triunfo de Río Natura por 16 de diferenza. Es ilustrativo de que en estos momentos, Obradoiro jugando en casa e nosotros jugando fuera, esta es la diferencia. Na victoria desta xornada, mención aparte merece Clíbar. O alemán acabou con 15 puntos, 10 rebotes, 23 de valoración, noutro exercicio inmenso de posibilidades. Somos un equipo de 12 xogadores donde todos poden aportar máis ou menos, cada un facer o seu papel e o seu rol, e ao final que gañe o Río Natura Monbus Obradoiro, non como colectivo. O Río Natura é un equipo de 12 xogadores no que destacan, polo menos onte, dous homes interiores, Maxi Clever e Keyton Nankivill. O ese xermano americano marca diferencias no xogo interior, pero tamén no exterior, con porcentaxes de tiro máis propias doutros especialistas. Clever anotou as dúas triplas que lanzou. Nankivill atinou en dous dos seus 4 lanzamentos de 3 e logrou 20 puntos de valoración. O alemán chegou ata os 23, preto dos 25 que lles deron o galego Fran Vázquez e a Thomas Schreiner do Andorra o título de xogadores da xornada. Cando Moncho Fernández se adica a darlle cariños aos seus xogadores e que a cousa foi ben. O Río Natura Monbus volveu a Sar e volveu gañar. Superou o Guipúzcoa Basket con Clíbar e Nankivill como destacados. Os compostelans son quintos e atoparon un novo héroe para a afección, Chagoyen.